aspecto que para o Bloque Nacionalista Galego é moi importante, como é o futuro dos medios públicos no noso país. Este sábado asistimos a unha marcha convocada polo Comité Interempresas da Compañía da Radiotelevisión de Galiza, unha marcha na que se denunciaba a manipulación e represión que se está exercendo nos medios públicos contra os traballadores do ente. Parécenos que é grave e que esta situación merecería pois unha aclaración por parte do señor Núñez Feijóo, que está poñendo en entredito o funcionamento que deben de ter medios que pagamos todos os galegos e todas as galegas. Estánse denunciando presións aos traballadores e ás traballadoras que nos cremos que son incompatibles co funcionamento democrático e coa función que deben de cumplir os medios públicos. E tamén queremos resaltar que nos parecen moi graves os cambios que está que pretende introducir o Partido Popular na legislación a nivel de Estado e que, en todo caso, o que se confirman son as denuncias que ven facendo o Bloque Nacionalista Galego ao longo desta legislatura a respecto da reforma real que pretende levar adiante o Partido Popular nos medios públicos galegos. Unha reforma que o único que vai a producir é máis control gubernamental e abrir claramente a privatización dos nosos medios. Parécenos, desde logo, que os medios públicos cumpren unha función básica, como son o dereito a que os cidadáns teñan información plural, información objetiva, información de todo o que acontece no noso país, e que urxe, por o tanto, unha blindaxe e un cambio real na política que se está levando adiante no ente público da Compañía da Radiotelevisión Galega.